Frigas AV, como integrante de SOS Sanidade Pública, acaba de asistir ao pleno do Parlamento Galego, onde o portavoz do Partido Popular acaba de utilizar o seu tempo para denigrar e confrontar ca plataforma SOS Sanidade Pública en lugar de dar argumentos para non votar a favor da iniciativa legislativa popular para reforzar e fortalecer a atención primaria. É intolerable que non se queira falar de cales son os problemas reais, que non se discutan as alternativas e que o que se faga é desacreditar a cidadanía, as 50.000 homes e mulleres galegas e galegos que apoiaron esta iniciativa, a iniciativa con máis apoio no Parlamento Galego.